Hoxe ainda temos máis axenda, imos a visitar tamén unha festa emblemática do noso país, como é a festa do cocido de Lalín. Logo dedicarei toda a tarde e o día de mañá a un debate que creo que está agardando moita cidadanía. De momento é o único debate que imos ter no que está o señor Rueda. Eu sigo insistindo en que calquer político que se presente ás eleccións debe acudir a todos os debates. Pareceme que neste sentido vamos a ver que mañá un debate pouco para poder abordar todos os temas deste país. Eu vou a estar no debate de televisión española. Creo que o señor Rueda non debería de esconderse e, sobre todo, creo que debería de aceptar un cara a cara coa líder da oposición neste momento, porque eso forma parte da normalidade democrática. Pasou nas eleccións xerais, non sei por que o señor Rueda se esconde e non quere un cara a cara comigo. Sí, estando absolutamente centrado nese debate e, además, esperando que, por fin, o presidente ausente, que non admite máis que un solo debate, pues compareza a efectiva renda contas. Nos, o que llevamos a ofrecer a Galicia nese debate é futuro, un futuro mellor, a mellor versión de Galicia. Emprego, máis dereitos e, en definitiva, esa aposta por esa Galicia que pode ser moitísimo mellor dese legado nefasto que deixa o Partido Popular despois de 15 anos no goberno. Habrá un debate onde está Rueda, porque, como sabe, no quiere comparecer en los debates, escapa, no es capaz de dar la cara ni de afrontar lo que es una campaña electoral en términos puramente democráticos, que es ofertar un programa y, evidentemente, no responder a todos los déficits que se producen en Galicia después de 15 años de gestión del Partido Popular. Nosotros sí vamos a ir a un debate propositivo, apostando por Galicia y por esa mejor versión de Galicia, donde haya más empleo y, por cierto, más sanidad pública y mejor sanidad. Estamos preparando debate, mañana vamos a tener un debate importante para que os galegos y galegas escoiten os programas das políticas útiles de Sumar Galicia. Insisto, o 18 de febreiro, para que haxa un cambio histórico en Galicia, Sumar vai a ser decisivo, vai a ser o voto do cambio, o catalizador do cambio histórico en Galicia. Estou preparada para gobernar, teño experiencia. O 18 de febreiro, un tempo novo, unha década nova para o noso país. Moitísimas grazas.